A ver, fillos de Satanás, non sei que estades esperando para suscribirvos a Ouriense Comunica, monas. Xa estades tardando, é o mellor canal de YouTube, así que non hai este problema, ídelo disfrutar de cara. E de paso ainda podemos botar un ferrete porque lígase moitísimo aí. Ala, ata outra. Eu xa... Dícenme que aparento menos dos que teño, pero xa son 37 recén cumplidos, fai unha semana. Bueno, non pareces. Vas máis robo. Tampouco pareces ti, ainda mirei a fecha, por eso de tal, por presentarte un pouco, pero non son quen nin de presentarte ti, macho. Para quen empece a escoitar. Queres presentarte tú, digo algo? Porque, bueno, mira, eu o que quero é romper co cliché, porque, a ver, xa che vou preguntar, en galego ou en castelán? En galego. En galego, por suposto. Eu solo facer todo en castelán, dixen, como vou falar eu con este home como vou falar en castelán, tío? Bueno, xa hai subtítulos automáticos, xa se queres non hai problema ningún. Claro, claro. Parecería unha falta de respeto, verdad? O sea, unha falta... Coa inteligencia artificial agora xa... Sí. Calquera idioma vale. Se che traducen no momento. Un podcast de audio, supoño, non? Sí, no, teño de audio e tamén estou grabando vídeos, si tú me permites, porque tamén o poño no YouTube, porque tamén ten máis alcance, sabes? Digamos un... Ajá. Porque moitas veces tamén gusta ver un pouco a persona, non sei, ou... Entón complementar todo un pouco. Aquí está. O que queiras. Claro, pois perfecto, xa che digo, estou grabando, eu normalmente o que che digo, fago do tirón, non teño así, non teño guión, eu falar, conocer a persona e sobre todo convido a persoas que admiro. Xa ves, ti neste caso, eres a primeira e coido que non a última que fago en galego. Non me quero encasillar en nada porque o fago é un proxecto personal, fago por un pouco egoístamente por o meu disfrute, non o fago por seguidores, por isto que se fai ahora moito, sabes como vai, non? Bueno, moi ben. Ti falo polo que queiras. Sei que Santos non existe, pero se me preguntan con quen tomarías unha cervexa? Digo, cos Santos, me cago en Dios. Santos seguramente hai algún por aí, algún Santos por aí seguro. Hai moitos, tío, pero é que Santos é que algo, xa che digo, que non quero unha entrevista ni moito menos, pero joder, tendo o placer de coñecerte así un poquinho de cerca, saber un pouco como surgiu, tío. Esa foi cousa túa, porque tú que eres un camaleón, macho, na pantalla e no escenario, de verdade. Sí, bueno, esa é unha sorte, para un actor, porque a xente que non cambia moito, pois, a ver, se tes esa sorte de ser camaleónico, podes facer máis papéis. Canto máis te poidas diferenciar do anterior, pois eso sempre é moi bo, non? É que... Se non cambias moito, tens que facer sempre cousas parecidas, pero se cambias é unha sorte, a verdade é que sí. Eu xa só cunha barba, xa ves como cambio. É a cicatriz, todos os días chapuñan, non? Ou que? Sí, claro. Claro, hostia, sempre mallada. Mira que eu son un observador, macho, e sempre tiñas mallada. E aparte camaleón, macho, porque foi tan pronto verte creo que foi a quinta temporada de Matalobos, que eras Vargas, como era? Hostia. Sí, Vargas. É que eu non estou Darío Vargas. Non teño memoria. Pero, hostia, Santos... O que non me acordo ahora mesmo do nombre do Santos, ves? Porque sempre Santos... Hostia, como é? Santos é Mario Piñeiro da Costa. Mario Piñeiro da Costa, é verdad, hostia. E logo vostede. E como che puxen ahora cando estaba aquí configurando, dixenche, bueno, creo que xa, porque estamos co Zoom, dixenche, creo que xa está para fuchicar. Non che sona eso de... Sí, claro. Tú sabes canto me ría eu cando collías a rapaza esta Sabela, que se chamaba na serie, era... Hostia. Sabela Arán, sí, que a chavala está guapísima, que tamén era túa moza no Matalobos, que era periodista, sí. que tal. Xa a primeira vez que tal foi que fora con ele, dicía, carallo, esta rapaza está pa fuchicar nela. Foi unha expresión, macho, mira, que roubeicha, que sepas que no meu argot está como de non sei que, ten un foguete, non sei que.
Que o que iba, tío, estas cousas todas, improvisache tú algo? Ou como surgiu Santos, así un pouco? Bueno, un pouco de todo, pero os guións eran moi bons, entón a verdade é que estaban moi ben escritos. Pero sí, así algunha cousiña miña leva tamén, algunha cousiña. O personaxe, pois, xurdiu así, un día chamaronme, e a verdade é que a historia de Serra Moura, bueno, neste sentido, é curiosa, porque eu fixera probas para protagonista, o que fixo para o Garda Civil, que foi Miguel Ángel. E ao final, pois, non me colleron, eu xa marchara para casa, xa estaba convencido de que non, xa non había nada que facer, que dixeron que non. E ao cabo duns días chamaronme outra vez para contarme que había un personaxe que entraba no capítulo 5, no 5 ou no 6, no 5, creo. Hostia, Ao final, ibache dicir 7 e 9, non me equivocaba. no, Perdón. a finais do 5. No 6 xa empezou a saída e xa non parou. Contaronme que, bueno, que saía aí, que era un personaxe que tiña pouquiño, un secundario, menos que secundario. Entón contaronme un pouco o físico que pensaran nele. Dixeronme, chamaranme daquela axudante de dirección que é Sandra Montes, e dixome por teléfono que se tiña algún inconveniente en rapar a cabeza e deixar a barba, así, un pouco así en xeral, non? Un dibuixo de como podía ser ese personaxe. E eu quedei así pensando e digo, ostras, é a primeira vez que me piden unha cousa así. Creo que non rapara nunca a cabeza para nada. E dixenlle que sí. Despois non houve que rapala, houve casi cortalo o pelo moi curtiño e deixar a barba e tal. E claro, cando empezou a cambiar o meu físico, digo, xa nunca me mira así. Ainda me vexo hoxe non me recoñezo. Pero nada, foi así como naceu. E despois empezou a coller máis protagonismo porque empezou a dar moito show, a xente empezaba a gustar o personaxe, o público empatizaba moito con ele, e foi medrando hasta que tivo a súa serie propia. Mira ti. Pero bueno, un cúmulo, estas cousas son así, ás veces fíxate ti, por ser rexeitado no papel de protagonista, creo que me fixeron un favor. Conseguiche un spin-off propio. Sí. Ese ganáchelo tú, non estaba preparado Santos pa eso. Era un personaje secundario no Derguace, creo que foi o primeiro que apareceu ese tal. Sí. Era máis pequeno, xa che digo, foi medrando porque daba moito xogo, a xente gustaba, podía gustar. Eso, bueno, os guionistas empezaron a escribir máis frases e máis secuencias para él. Que adquiriu o protagonismo todo. Bueno, todo non, pero... Bueno... moi querido pola audiencia, desde logo, claro. Tú, home... Ático é moi divertido. Hostia. Que vou contar. Que dos papeles que máis acabaste disfrutando, non? Porque foi así, non sei, fúchelo construindo a vez que tú fuche mutando, o sea, ese cambio tan drástico e facerte un Valdreu. Tú eres un tío moi, a ver, con boa percha, un tío moi elegante, joder, de toda a vida, sinceramente, non é por facer así de Valdreu, de bananas, non? Porque... non era o típico personaxe que me ofrecían, nunca. Por eso claro. Tamén foi un pouco un reto de decir, ostras, digamos, de malo xa fixera alguna vez. Pero con estas características non. Foi moi bonito, claro. A verdade é que é moi impactante, porque a xente coñecíame un pouco con esta pinta que teño agora, que estou afeitado por aí por outro proxecto que empezo agora. Pero bueno, xa levaba barba, polo menos de 3 ou 4 días sempre, non tan grande como a Santos. Claro. Pero a xente coñecíame un pouco así. Claro. Impactaba moito. Perdón que llevo a abrir aquí a... Sí, sin problema ningún. Pasa. Queres pasar ou non? Non queres pasar. Non, pues nada. Si queres cortar algunha cousa, despois podese cortar o que sea, por eso non fago directo ni nada, nunca por... A vida é así, a gata está aí e a veces pide para entrar e pide para sair, así que... pensei que igual era unha persona ou algo, dixen, a mellor era alguén que tal, que ten que pasar. A gata. Gatos. Está aquí na ventana, está asomada aí.
Cando quere entrar, pois volve, pero non quixo, está aí. Nada, sen problema. O outro está por aí dormindo. Si, son así de dormir. Nos temos a cadeliña tamén, anda por aí tamén dormindo, non fai máis que dormir tamén. Ese hai un estudio estupendamente montado, non? Por lo que vexo. Bueno, sí, empecé a montalo, que empecé fai un poquinho con isto, porque xa che digo, isto é un proxecto personal, é a miña casa, é unha pequena habitación que reciclei, porque aquí, de feito, xusto xa baixo para baixo, estou comunicando, reformando abaixo, ainda puxen onta porta ao garaxe, isto é que che vou contar das obras. Eu tamén estou así un pouco. E isto, claro, insonorecei todo un pouco, bueno, a ver, isto está así un pouco aquí para este lado. Sí, ainda me falta pechar ese pedazo. Logo aquí, é que deixou o nano aberto. Aquí teño unha vitrina así, máis ou menos, con bonecos distes así de colección e tal. Mira, nunca enseñei o estudio, pero si xa o enseño a xente. Logo aquí, onde te estou vendo a ti, e aquí o monitor, tal. Bueno, por aquí muñecos e cousas da impresora 3D, o ordenador anda aí arriba, escondido, cun chismeluz, e que anda a ventana. Necesito unha peza de plástico, tes unha impresora 3D, vou encargar a ti. Teño esta. Se non, vai como un fuego, macho. Sí, vai, Vai moi ben. O que precises, tío, de verdade, sin problema ningún. Teño por aquí, que estou imprimindo un boneco aquí o neno, que, bueno, que o fixo en varias pezas, non se vai ver nada. Non sei. Bueno, pero a definición e tal, non se... non se aprecia, como é blanco, ademais, non... Pero fai nas moi chulas, Eu, de feito, ahora cas obras, como metín o pladur, o típico, pas caixas de luces, sabes, hai que poñer tapas ou tal. Impresora, faz o que che dé a gana, metes así algo plasticoso. As tapas para os enchufes e eso. Tamén, si, teño por aquí unha, o que pasa que pintei así o tolo, dos enchufes Simón, o embellecedor, esta... Andou o neno pintando, pero a ver... Eso foi un pouco a impresora tamén? Sí, isto é da impresora. Logo hai varios materiales, podes facelo resistentes ou se mesmo é un boneco non... Pois aquí non sei... De canto tempo levas con isto? Con isto empecé fai pouquiño. Mira, isto é para apoiar o móvil, pero é un asiento de coche, ves? É para... Que bueno, estupendo. Maravilla. Tamén fixeches aí? Sí, isto tamén o fixo a máquina. Diño un pouco de resina así para que brille un pouco, ves? Maravilla. Claro, tú cualquier cousa que tal, xa despois estaremos en contacto, xa che paso unha página, no buscador porlle tal cousa, e o que quera, era o botón de imprimir e fuera. Claro, pois xa memorizas medidas ou que faga falta. No, a ver, hai unha página que se chama Thingiverse, despois paso o enlace para que cando queras fuchicar, sabes? E ten unha barra de buscar, e tú porlle funda, esta non é feita, pero teño feito fundas, funda teléfono tal, ou eu que sei, queres facer soporte para o teléfono ou tal peza de tal coche, pezas po coche, teño feito de todo. Entón, tú cualquier cousa... Claro, porque... Claro, é unha páxina, no, onde os usuarios como eu ou tú, os que diseñen, suben a foto de como o fixo e o archivo. E eu simplemente descargo e aquí neste aparato, a hora está apagada, pero ten aquí a tarjetiña esta, meto chime no ordenador, poño aquí, prendo, doulle imprimir e fuera. Bueno, no ordenador sempre lle modificas un pouco o tamaño e o que queres, por eso que cualquier cousa que queres facer, tú disme que sin problema algo. Traballas aí no ordenador con esa tarxetiña, metes os datos, e depois sácala e introdúcela aí e xa está. Sí, xa simplemente aquí, encendelo aquí, non teño por que, sabes, por a luz e porque fai ruido. Nada, vai como un fuego. Maravilla. Sí. Mira, vou no por mientras, que tardan que crecer un pouco. Vou facer aquí, non sei que era. Non te preocupes. A ver, vou imprimir aquí un David de Miguel Ángel, así pequeno, que é como un que lle fixen ao meu amigo Ramón Conde, o escultor, que estuvo aquí fai uns días. Que ben. E mentre falamos vai quecendo e si ves como arranca, que é o máis bonito, as primeiras líneas, e si, mentre falamos xa vai arrancar ela. Aí vai a gata. Aí vai, como se chama? Esta chamase Pepiña. Pepiña. Son adotadas, e o outro chamase Marceliño, que anda por aí dormindo. Son moito dormir os gatos, carallo, cos fixos, hostia. Sí, normal, que senón cando están activos... Sí, son o carajo cos fixos. Sí, nós temos a cadeliña que está aí, está andando rapá con ela por aí. Na aldea,
saen para fora Claro. cando queren, Tú, casi sempre. Así que nada. tú, bueno, a ver, ven falar entre amigos, pero bueno, tamén non vai escoitar xente, por eso tú cousas concretas tal non matices, sabes? Pero que estás por aí por a zona de Santiago, periferia Eu vou ou... poñer o enderezo da casa. Claro, por eso, claro, que isto vai nos escoitar a xente por eso, pero vives, digamos, por a periferia. Sí, Eh? estou cerca de Santiago, sí. Ah, Vivo perfecto. no concello de Teo. Non sei se che soa. Non, Nada, 2, 3 kilómetros de Santiago. non me dou É un dos conta. concellos máis grandes de... Ah, carai. Coache onde está Cacheiras, as tortillas de Cacheiras. Sí, sóname, pero Santiago pouco teño ido. E aparte, como de aquí de Ourense antes íamos por a carretera bella, por a nacional, era unha merda. Sí. Era unha merda, E agora cando vas a algún sitio concreto xa colles a autovía e como vas ao sitio co GPS, agora somos inútiles. Colles o coche, colles a mierda do teléfono, vas mirando por teléfono e non ves o que tes aos lados. A min é un invento, o mellor invento, porque eu oriento fatal. Para min ler un mapa era horrible, era un suplicio. E para min o GPS foi, xa che digo, o mellor invento do século, porque eu era destos que lles daba voltas os mapas para ler e non entender. Para mí iso, o GPS é unha bendición. Tú por eso xa pensaba que ti por eso que eres moi arraigado a Galiza xa tamén por eso, eres un pouco animal de costumes, digamos, de A, B e C, no? Gustache a tú estar na túa zona de confort, no? Bueno, Eu son moi así, por exemplo, ves? son bastante morriñentos, sí, a verdade é que sí. Cando teño que sair por aí e fora, traballar ou calquera cousa, quero volver rápido. Cada vez máis. E se me permites pregunta, non en plan entrevista, que é unha dúda que tamén que nos interesa seguramente a moita xente. Falando deso, que co talento que tú tes, o sea, por lo menos para min, o sea, é telo, vamos, é indiscutible. Agradezo. Bueno, non me tens que agradecercho a ti que eres que no currou, o sea, telo. Eso, o sea, é unha afirmación, non é unha pregunta. No, a ver, con todo o respeto do mundo, porque refírome que a pregunta é que seguro que tes rechazado chollos nacionales porque creo que che interesa que se fixera mellor o chollo aquí e ter chollo aquí que ter que ir buscalo fora. Non é un pouco así? Equivócome. Eu non. Non está a cousa como para rexeitar chollos. Xa. Pero, joder, hostia... Pero non rexeitei ningún. Pero, hostia, ao final estás en todas as salsas, Que eres como o perexil, estás en todas as salsas. Non é... Home, Fariña, Néboa. O sea, Néboa tamén estuveche. Ti podes ler o meu currículo, eu podo che ler todas as funcións nas que non estou tamén, que son moitas. Joder, hostia, pero cando é así algo achegado a Galiza, sempre tes un papel, non será un papel protagonista, pero tes un papel, joder. No, sí, non, a verdade é que teño sorte de ter estado en unhas cuantas cousas que se fixeron por aquí, a verdade é que sí. Como aquí, afortunadamente, se gravan e se rodan cousas desde hai tempo, que pasa ca a gata, nada. Pois que, claro, que é normal que conten con xente desde hai tempo xa che digo, xa antes que un pouco o centro do noso traballo, o impulsor do noso traballo aquí, do audiovisual era a TVG, agora están, xa non impulsan tanto, digamos, pero entraron as productoras a traballar para as plataformas e iso parece que non perdeu un pulo grande ou polo menos revitalizou un poquinho o oficio aquí. E como se están rodando cousas para plataformas, pois o lógico tamén é que conten con xente de aquí. Incluso deberían contar máis, desde un punto de vista, pero bueno, non está mal. É o que me refiero. Claro. Eu sei que ás veces pasa que este é un traballo que engana moito, porque os guionistas, o público estáte vendo na televisión ou no cine e tendes a pensar que acabas de facer ese chorro. E ese chorro leva feito 5 anos. Claro.
Entón, me preguntaba a alguén, porque agora vou empezar unha cousiña aquí, unha miniserie para Netflix. Estaba onte facendo probas de cámara e tal, Coruña, e alguén comentaba... Perdón, vou parar isto, que era para enseñarse, pero vai me meter moito ruido, sabes? Sí, no. Entón vou xa... Pois tamén me comentaban de que acababa de facer non sei que. Digo, no, eu no audiovisual, desde que acabei Santos, a lei de Santos, que se acabou en outubro, novembro do 21, traballei 2 días no audiovisual. Que che parece? Hostia. Que che parece? Porque ti tamén eres un gran actor de doblaxe. De feito, por eso que sin presentacións, que faltan as presentacións contigo, porque, a ver, se estamos facendo en galego, isto é para un público moi concreto que te coñece. 40 anos cumples xa no gremio, se non me equivoco, non? Empezache no 82, 83. No 85 empecé facendo... Bueno, empecé antes no teatro. Claro. Sobre no 82 ou así, fixen a primeira obra de teatro. E no 85 empecé, que foi cando se creou a Televisión de Galicia. Empecé con dobraxe, efectivamente. Pero, bueno, o que che decía, ¿no? Que ás veces parece que estamos aí, están poñendo algo teu, de feito están repoñendo ahora, dixeron outro día, Os Misterios de Laura. Sí. En española están ahora en un canal deste clan, creo. En Netflix puxeron tamén en promocionados fai un par de meses, pero disculpa. Pois nada, pois por eso te digo que a veces isto do audiovisual vivir é complicado, máis en Galicia, non? Así que, bueno, eu teño a fortuna de poder compaxinar ca dobraxe, que foi mantendo todos estes anos para pagar as facturas, pero do audiovisual oxalá puidese, como decías antes, rexeitar proxectos. Creo que nunca rexeitei ningún. Os que che gustan e os que non. Eu hasta... Disculpa que cho diga, porque, a ver, o sea, eu son sincero, pero... Disculpa que cho diga porque hasta o dudo. Digo, joder, é que vexote tan arraigado sempre e tal. Entón, que pasa? Hostia, fixeche 2 películas con Antonio Mercero tamén. No. Sí, hai moito, sí. Joder, non entendo como non tuveches o impulso, o salto, o sea, máis participación a nivel nacional, tío. Bueno, pues porque non chamaron. Porque non... É así. Non te digo, non rexeitei traballo. Pois entón o que máis me temía, que non se valore o mellor o talento de alguén e sobre todo en Galiza. Somos moitos. Sodes moito, sí, tuvo suerte, o sea, bueno, suerte, a ver, falemos da suerte de que se fixen tal, pero non empezou tampouco, o sea, leva desde os 20 anos traballando Luis Zaera, por exemplo, que parece que agora se empezan a valorar os actores gallegos. O Touriñán non empezou como actor, xa ves. Pero que pasa? Que de repente faz un traballo que ten moita repercusión é así. Claro. Eu levas traballando 20 anos que faz unha cousa en concreto que ten moita repercusión, empezante a coñecer, é así isto, non pasa nada. Pero eu o que creo, porque eu gústame moito, sigo moito o dobraxe a nivel o nacional, claro, porque é que aquí, por moito que queira seguilo, non é de rascar. Xa me dices o que levas traballa últimamente neso, pero, por exemplo, en Cataluña... Dobraxe sigo facendo, digo no outro, que parece que a mellor estás traballando porque están poñendo algo teu na tele, pero non. Reposición. Desde o outono do 21 traballei un día nunha película que fixen en Madrid un papeliño, nunha peli la última de Calparsoro. Outra peli que se fixo na Coruña, traballei outro día, unha peli que se chama Xusticia Artificial, que dirixiu Simón Casal. A de Madrid chamase Todos los nombres de Dios. Traballa Luis Tosar de Prota. E nada, e agora saiu isto que vou empezar a serie empezase a gravar o 22 de maio ata setembro, pero eu creo que teño 6 días de grabación. Eu empezo o 5 de xuño, según está o plan agora, así que, xa ves, isto é así. Despois, o que che pasa a veces é que tens que rexeitar traballos
porque che coinciden 2 ou 3. Igual votas para un ano e de repente chamante para 3 cousas ou 2 que che coinciden, porque, claro, tamén é fácil, relativamente fácil que coincidan, porque, por exemplo, as rodaxes de cine ou series de televisión que se fan, bueno, de gran presuposto, que se fan case todo en exteriores, non? Ou exteriores naturais, pois empezanse a rodar cando ven o bo tempo. Claro. Sobre todo en Galicia, non? Pero fora tamén. Entón, empezan na primavera, é o forte, a temporada forte de primavera ou outono, porque, bueno, queren garantizar pues, que non ter mal tempo e todas estas cousas. Claro. Entón, é normal que ás veces se coincidan dos proxectos, por pequenos que sexan ou grandes, pero que che coincidan no tempo, claro. Claro, é unha puta... Recórdame o que me pasaba a min cando era novo. Pero sabes con que me pasaba eso? Cas mulleres, macho. Que che coincidían dos... Sí, era estar solteiro e non aparecía ningunha, carallo. Cando aparecía, era ter moza e que salían como setas. Sabes? Nunca chouve o gusto de todos. Podían vir as cousas ben repartidas, pero hai que collelo cando ven. Joder. Pois, home... Perdón, disculpa. Non decía. Pensei que te interrumpira. No, claro, pois o que falabas, claro, que, joder, hostia, que o de Santos non sería o bicho raro, terías que tuvo moi boa recibida esa serie, moita... Pero, claro, o salto nacional non o ten, porque falando da doblaxe, os estudios nacionales, se non me equivoco, hai en Madrid e en Barcelona. E en Barcelona, en Cataluña en general, o sea, onde doblan as películas o castelán, non? Refiérome, non? Os estudios así máis tal, está Madrid e Barcelona, todo onde se dobra todas as pelis. Galicia dobrase moito o castelán, muitísimo. Sí, pois non o sabía, por eso te quería preguntar, que se aquí non se fai tamén eso. Sí. Dobras aquí, tamén hai estudios en Andalucía, no País Vasco, en Valencia. Pois o que se fala sempre Madrid e Barcelona. E teño un amigo que é director, o sea, é guionista, que está en Barcelona e ainda mo confirmou il, que o doblaxe todo está todo. Pois porque non che conte historias, de todo nada. A maior parte está fora de Madrid e de Barcelona. Bueno, a maior parte, a ver, o que sí que se fai bastante, ou casi exclusivamente en Madrid e Barcelona, é o cine. O cine de distribución. Case todo, non todo, Pero, polo demais, aquí non paran de doblar cousas para Netflix, para HBO, para Disney aquí, así. Sí. Santiago, no estudio de Santiago. Sí. Ostras, pois non sabía. Na Coruña. Tú non fas dobraxe a castelán? Sí. Ostras. Ponme isto ahora que rematan 10 minutos. Porque terá un límite, non sei quanto é. Creo que igual sí. Igual é media hora, non? Pois non o sei. Non, é unha hora. Sí, non sei cal é o que tiña unha hora. Era o Zoom, que sempre tivo unha hora. Facíamos tú na pandemia, non sei cantas veces. No, eso era o Instagram. Tiña unha hora, creo. E despois había que enganchar outra vez. Claro, non sei, a ver si... Home, que... Aquí levamos 30 minutos, 38 segundos. A mí o que me marca é a conta atrás. Quedanche 9 con 19, con 17. Entón son 40 o que nos dá. Sí, será, non sei. Sí, porque eu abrí antes para que entraras ti na conferencia. No, porque eu entrei un pouco antes, pero se non retomamos como sea, Se metes tempo, ainda quería falar un poquinho máis contigo, Si. Enganchamos como... Obviamente, se ti estás a gusto na conversación, espero que sí, que... Eu sí, nada, ti dalle, ti pregunta que eu... Sí, bueno, que isto non é pregunta, isto é falar un pouco por eso de dudas e deso, pero o que che dicía de... Tú para dobrar a castelán tamén o fas aquí en Santiago, ou tú solo dobras para galego? No, que te contaba, no. Claro. Para castelán tamén. Como non se ve a cara, pois é máis difícil. Bueno, eso a maioría da xente. Eu collo as voces moito, sempre o digo, teño como un don po dobraxe, macho. Sempre collo... Ti viches unha serie, a mellor non, que teño aquí unhas fotos de personaxes así míticos que dobrei. Estou aquí no despacho. E onde está este?
Diviches unha serie, a que hai moito fan desa serie, igual que non es Castlevania, soeche. Castlevania. No, deso soname un videoxuego da PlayStation daqueles, Castlevania. Era deso, basado nun videoxuego ou algo. Pode ser, non sei se... Que era dun esqueleto ou algo así, era así de ciencia ficción. Soeche este. Non o ves. Sí. Sí, é dun videoxuego, sí, pero non o vin, a min xa me colleu xa tirando un pouco maior. Bueno, é que teño aquí o rollo este que desenfoca, non sei por qué. Sí, no, pero ese, alcanzas a ver. Sí, pero sí, eso é algo así como de rol ou tal, creo que é dun videoxuego ou algo. Este doblino eu chamase Alucard, que é o alter ego de Drácula, é Drácula do revés. Claro, sí, a palabra feita ao revés. Sí. Sí. Pois ese é unha serie de Netflix que ten moitísimo éxito de dibuxos. Sí, así de vampiros e cosas desas. Sí, esa non, pois esa non a coñecía eu. Desto de anime tal de debuxos ou tal, porque saen debuxos, claro. Sí. Eu do que era, cando era pequeno, igual o acordes, estes que teño aquí atrás, os Caballeros do Zodiaco. Que hasta creo que se empezaran daquelas, igual me equivoco, igual teño un falso recuerdo, que se empezaron a doblar moi pouquiños capítulos no final dos 80, creo que fora. Na época do Son Goku, pero ao final, claro, o Son Goku tuvo tanto boom que dobrastes. Non estuveche tú tamén na Bola do Dragón, tamén doblando algo? Non Son Goku, sí. Sí, pero cousas pequeniñas, ningún personaxe así importante. Sí, algunha intervención así... Algúnha intervención, sí, pero cousas de... O que chamamos nós no gremio piratillas ou piratas. Sí. Piratas e capaz de voces que saen por ali, de secundarias, ou, sabes? Personaxe que aparece, ten dúas frases e marcha, ese tipo de cousas. Sí, e logo veces o que se ve, claro, é a cuestión de presuposto ou tal, porque sobre todo aquí ves unha película que os personaxes moi secundarios eu noto, digo, hostia, pero a voz deste tipo é o que saliu a primeira hora. O sea, o mellor no mesmo capítulo ou tal, dobras a dúas ou tres persoas. Non che ten sucedido? Sí, senón hai que optimizar recursos, claro. Claro, presuposto. Se tes bo oído, esas cousas pilladas. Normalmente non dobras a dous personaxes que están pegados, sai cerca do outro. Paso a mellor unha voz ao principio, outra no medio, outra ao final, cando son así, cousas pequeniñas. Pero sí, claro. Tamén para que lle compense o actor, mellor temos que desplazar de Santiago a Coruña, de Coruña a Vigo, de Vigo a Coruña. É onde hai estudios nestas tres cidades, principalmente. Entón, pois movémonos por aí. Para que che compense un pouco, pois a veces faz varios personaxes. Para que che compense a viaxe, digamos. Claro, porque agora tamén, claro, por presupuesto e tal, agora ca evolución, tú claro, que levas tantos anos, máis de 30 facendo dobraxes, antes facíase, a ver, non quero dicir que se omitan cousas ou tal, pero antes como que se lle puña máis cariño, que se lle dedicaba máis tempo, facían esas cousas, agora é todo máis... Temos unha hora, vamos facer... Antes igual tamén vos xuntabades todos en X días para dobrar unha película, agora o mellor vas tú gravar e estás tú solo, tes unha hora, gravas o teu, o outro grava por separado, xa non se grava xunto. Non cambiou. Pero eso foi desde a pandemia. Foi desde a pandemia? Sí. Pero ao final síguese facendo, sí, ao final é máis eficiente, económicamente, digamos. Síguese facendo ainda agora, non? Sí, agora só se fai así. Xa non volvemos a doblar xuntos nunca máis. Claro. Te parece? Saliu máis barato. Non, se sai máis barato, dis. Non sei, pregunto, Non ten que ver. Nos cobramos por ir, e cobras por ir, despois cobras, digamos, polas liñas que dobras. Da igual que esteas acompañado que esteas solo. Eso é igual. Pois a empresa, o estudio de dobraxe, pois trata de optimizar as cousas. Aquí está outro compañeiro. A ver, Marceliño, ven, que mira, está aquí. Despertou. Hola, Misifú. Michiño. Sí, están aí, felices. Sí. Pois nada, xa te digo, as empresas tratan de optimizar fan a produción como mellor lles cabe, claro, para gañar cantos máis cartos mellor. Pero o noso traballo é unha pena, porque sempre cando empezamos estar con máis xente no atril era outra historia, era moito máis bonito. Pero
tamén, claro, os ritmos ahora cambiaron, tamén tens que ir máis rápido, canto máis rápido vas, os ritmos de producción canto máis altos son, pois máis dinheiro gañan. Claro. Se acabas unha película en vez de en 2 días, nun día, pois, evidentemente, gañas máis cartos. Non Claro, nós, claro. a produtora, o estudio, digamos. Sí, no, vos non. Porque eu teño visto bastante xente, si, de nivel nacional e tal, que fala bastante deso, non vou poñer nombres, do que se gana. E, bueno, tamén algo que vos jode moito, que te chamen dobrador, no? Dobrador, os dobladores traballan cas... Hai xente que lle molesta, que prefire actor de dobraxe. Que é actor de dobraxe, pero hai quen se molesta bastante, Lo que levo visto. Pero, bueno, sí, eu creo que máis ha caído actor de dobraxe, que é máis preciso. O dobrador é unha cousa así un pouco... Pero non, a mí non me molesta nada. A ver, me salga aquí a pantalla, que senón, ostras, ainda me vou quedar... Que pasou? No, que teño dous monitores, discúlpame, estou no pondo porque para ver a conta atrás, para cando se nos pare isto de gravar ou algo, non sei. Deben quedar... Xa está, 1 minuto 50, sí. Pero bueno, si eso si che parece ainda retomamos. Sí, ó. Claro. Sí. Aquí hai un lote de botóns, chatear, subtítulos, aquí hai de todo. Isto de mostrar subtítulos, non sei para que é, igual nos subtitula automáticamente. Sí. Voy dar a ver. A ver, fuchica. Sí, ostras, mira. Se ha habilitado la transcripción en directo. Y no sé si tío ves. Sí. Está transcribiendo directamente según falamos. Lo que pasa é que non entende galego, claro. Entonces, claro. Con cosas malas. É o que me puñei aquí. No, a min ponme quen pode ver esa transcripción e ponme claro como que teño que os participantes con os permisos pertinentes con base en configuracións preestablecidas na reunión tal. Claro, non o terei preestablecido. Pero sí que o pon, pero si quere non hai problema, ainda fago o esforzo e doblo o castelán para que pode chegar un pouco máis de público. Estate subtitulando. Pero en galego daquela maneira, está traducido ao castelán, é increíble. Hostia. Estou flipando. Pues... Sí. Hostia, estou flipando, tío. Transcribe directamente. Hostia, pues de haberlo sabido me cago en Diola, hostia. Qué fuerte. Ti non o ves os subtítulos? No estou vindo, porque por aquí pode ver este tal. Ponme que solo pode ver o que non ten configurado. Eu non o teño configurado eso. No, pero arriba na pantalla, aquí eu teño a dereita, non sei se tes un micrófono que pon silenciar, detener vídeo, compartir contenido, non tes eso? Sí, compartir pantalla. Mostrar subtítulos, sí, aquí me pon. En español, guardar, sí. Vale, ya me pone, está activada. Pero non nos ves agora. Contame máis cousas, veña. Conto, a ver, que che conto? Que che ia contar? Dame medio segundiño solo, que vou coller el refrigerio. Medio segundo. Eu teño aquí o whisky camuflado. Pero de verdad, tío, como personaxe o Santos, tío, a min... A ver, non me gusta tampouco comparar, entendes? Admiro moitísimos actores, moitísimos personaxes. Pero Santos, eso que en galego, tío, é que é un personaxe que empatiza, porque dache a ver... Identifícaste por o cabrón que podemos ser todos, porque... por moito que sea un pouco cabrón que ten o seu corazonciño... Claro, pero é moi simpático, además. É que, bueno, home, eso non foi falta que o diga, joder, eso xa se ve. Simpático. E cando empezou a verse que tamén tiña o que distía o seu corazonciño, a xente hasta lle produciu certa tenrura, non? Ostras, pois mira, non é tan insensible como parecía, ten corazón, ainda que non o parezca, sí. Sí, ten. Claro que, por suposto. Nostra. Colleche cariño hasta ti, macho, porque ese fuchelo construindo un pouco, que antes ao final divagamos, puxémonos a falar de todo, claro, porque empezou no capítulo 5 ou 6, sinceramente, cando entrou, dixen, este tío hecho eso, dices, que fillo de puta, non? Porque xa entraches no do Derguace... Bueno, entrache tú non, entrou Santos, vamos a falar en terceira persona, non... Bueno, da igual, que che crea como un rechazo así tal, porque dices, este cabrón, que tal, non sei que... E logo velo no seguinte xa ponte como unha alerta de... Unha das primeiras secuencias estaba medio torturando a... Claro.
a Tomás, que o personaxe facía Alfonso Agre, Sí, o tenente. Sí, Un crack ese home, Unha débeda de xogo, que xogaba o póker e estaba enganchadísimo ao póker e tiña débedas. Así empecé. Pouco máis, acaba con ele. No, no, Daquela non sabía que iba a ser tan simpático. perdona, igual me equivoco, pero creo que primeiro cando empezou foi con Xavier Deive. Xavier Deive, que non foi con Xavier Deive, que ele estaba casado con Isabel Naveira, con Raquel, era o... Sí. Non me acordo como se chamaba. Sí, pero que me estás preguntando? Que cando apareceu Santos, que a débeda que era Dilo ou algo, non? No. No, hilo rollo foi cando o teléfono que tiña escondido, porque ti mandaraslle facer non sei que hostia. No, eso foi moito máis tarde, pero digo hostia, que me estou liando. Apareceu Santos, apareceu no desguace, porque veñen os gardacivís, a parella, está Miguel Ángel e máis como se chama? Sí. Marganeira. Eso. Marganeira, xa non me acordo do nome dos personaxes, joder. Era Marganeira e ele era Diego Bazán. ¿No? Diego Bazán, joder, hostia. Diego Bazán, Miguel Ángel sí, efectivamente. Sí. E chegan por ali investigando Lucía. Sí. Veñen investigando, non recordo que, veñen me interrogar. Esa é a primeira aparición que teño eu ali no desguace, todo sucio, na camiseta. Sí. Sí, certo. Despois, no mesmo capítulo, no seguinte, cando se me ve ameazar a Tomás. Sí, as movidas con Deive, con o personaxe de Xavier Deive, son máis adiante. Sí, porque tiña algo que ver por o rollo, claro, sí, porque foi o asesinato da primeira rapaza e tal. Porque É que empezou como un thriller da hostia, a verdad. A serie deu un giro que non víala como un homicidio e tal. E logo cando apareciche tú, foi aí que cada vez foi máis cachondeo e ao final, home, non que sea unha serie cómica, pero é bo que tiña acción, tiña intriga, suspense, acción, rompía os esquemas, foi a hostia. Dixen, foi cando apareceu este carallo aí a armar de Dios. O Santos creo que se lle foi dar maus hasta os guionistas. No, que creo que non se contaba eso, tío, non sei, é o que parece de fora. Sí, foi un pouco así, non é que se fose das más, eu chamaríalle máis ben evolución. O sea, foi de dar maus, digo no bon sentido, hostia, sabes, que refiérome que non contaba que fora a adquirir tanta relevancia nin tanto protagonismo. Supoño, eso nunca sabes como vai funcionar, non sabes nin como vai funcionar unha serie, nin como vai funcionar cada un dos personaxes. Depende tanto do público, pode coller cariño como te poden odiar. Claro, pero claro, ahora que falamos tamén antes, que si, bueno, de como van as tecnologías hoxe en día e todo, hoxe, tú que levas moito tempo, como falamos antes, isto, hoxe en día, a ver, como me explico? Antes había un guión e facíadelo, porque para recibir o feedback e a valoración dos audientes ou do público non a tiñades tan inmediata. Ahora a través de Twitter, de non sei que, de non sei cuánto, claro, según a audiencia dese capítulo e tal, os guionistas vanse adaptando o que o público lle pide. Digamos que é máis rápido a resposta dos creadores ca recepción do público que ten sobre ela. O sea, o público ten moita forza sobre como continúa a serie. Como en Xogo de Tronos, por exemplo, que falaban de non sei que, collía o tipo e respondíalle matando a un dos protagonistas. Non sei se me explico. Que hai máis interacción, resumindo, non? Eso está claro. Despois, que inflúa no descorrer das series é outro cantar. Non sei, pero sí, ás veces o público opina e ves as opinións no momento, pois se che convén ou se queres e podes variar o rumbo dunha serie ou dunha película non, que se está feita. Claro. Unha serie, se queres, podelo facer.
ese tamén a vantaxe das redes sociais. Acórdome en Serra Moura, estábamos moitos comentando o capítulo cos telespectadores no Twitter, era unha maravilla. É unha sensación estupendísima. Para ben e para mal, porque as críticas tamén as tens que comer. Se te fan críticas, pois é o que hai. Como sentan as críticas? Se queres aproveitar ben é unha arma interesante para coñecer os gustos do público e poder cambiar rumbos. Non sei se é fácil, porque eu non son guionista e tampouco sei moi ben como funcionan. Sí. Pero sí. Eu creo que é bo coñecer a opinión e as sensacións do público no momento, prácticamente. No, sabes? Recibes a resposta no momento. E aí é onde teño a pregunta, ves? Que me gusta moito facervos, ainda ya fixen tamén o outro día que estuve con David Zamor. E se me permites, sí que che arroxo esta pregunta. Como sentan as malas críticas cando estás moi exposto? Porque, por exemplo, nese momento, se tú cando estás Santos, eres aquí en Galiza un personaxe moi mediático. Porque hai xente que mesmo, non sei que lle pasara, o sea, un que era un... na de Walking Dead esta, na serie esta Walking Dead. O tipo o Negan, o do bate. Ese tipo, é un exemplo, hiperbolizar, non, a situación. Ese tipo que era un fillo de puta tal, recibía amenazas de morte. Dice, a ver, eu son un actor, pero a xente non mezcla moito como, a ver, un neno de 11 anos como meu rapá, venche, hola Santos, todo contento, non, pero xente maior, non tes visto algunha cousa desas ou... Ten pasado, sí, ten pasado. Pasa que, claro, que non entende eso, sendo maiorciño, ten un problema. Acórdame cando eu estaba en Libro de Familia, aquela serie, traballaba Abelardo Gabriel, paisano teu, que en paz descanse. El facía o alcalde de Santalla, que era a vila onde máis ou menos sucedía todo. Era un personaxe malísimo, un cacique tremendo, malo, tiñas todas. E contaba algunha vez paseando por aí pola beira do Miño en Ourense, que un día empezaron a tirar pedras, insultando, pero porque a xente hai xente para todo, pues, que te confunde co personaxe. Sí, pero como pode ser? Pois pasa. E pasoulle a él, acórdame perfectamente, cando comentaba. A xente para todo, hai que ter cuidado. Eu afortunadamente tiven boas experiencias, porque a xente cando se chegaba a min por Santos, pois era para darme un abrazo, pedir unha foto ou dicirme que Santos, aí, cosas desas. E tanto novos como maiores, non? Co Santos chegaba a todos os públicos. Sí, teme vido algún pai con algún neno demasiado pequeno para ver esa serie. Pero bueno, en fin. Espero que dixeran que era todo mentira. Eu non che trouxe a ningún neno pequeno. Vale, teño aquí escondido un, porque, a ver, o malo que non te escoita. A ver, ven, que le dices hola. Xa verás, xa. A ver, toma. A ver, pon los cascos, que si no oyes. Venga. Hola. Hola, ¿qué tal? Bien. ¿Cómo te llamas? Kevin. Muy bien. Pues encantado. Dile que tú sabes cómo se llama él. Tú te llamas Santos. Sí. Es una película. Me gustan mucho tus series y tus películas. Bueno, pues muchas gracias, hombre. Nada. Dice, ¿a quién te gustaría? Dice, o Santos. Sí. Xurocho, que morra ahora mismo, tío. E dixo moi il. E eu, claro, que ahora digo, joder, a ver, a xente que... Porque eu sempre poño un exemplo. Digo, eu isto non fago por chegar a un público nin por nada. Fago como algo personal. No, pues o que tens que dicirlle é que Santos ten que quedar cas cousas boas de Santos, non cas malas. Xa. Que hai que tratar ben a xente, as mulleres, non como Santos ás veces. Sí. Bueno, xa sabes. Sí, no, il por moito que tal, bueno, estudiante non é bo, pero o que é moi responsable, sempre lle dicimos que descirna un pouco a realidade da fantasía. Pero,
Claro, digo, sabes isto? Digo, mira, é Monte Castiñeiras, tal, este é o actor, claro. Dice, pero é o Santos, é o Santos. E dixen, bueno, despois si queres chamarlle Santos, pero sabe que te chamas Monte Castiñeiras e que eres un actor. E agora é o que che dicía, cando se cortou a chamada, aproveitei para ir a facer unha visita ao señor Roca, e crucei no pasillo, que anda ele cheirando por aí, seguro, e díxome, hostia, casi non o conocía, ahora sin a barba. Claro. Digolle, pero logo non o biche tal, e díxome, sí, e xa me dixo il, no, indo vin outro día con mamá en Auga Seca. Ostras, mira. Papelón, Temos aí uns fans, Papelón, teu, Auga Seca. Papelón, porque 20, eu, claro, vexo moito cine, tío. Mismo, para rematar co de Serra Moura, enlazar con isto, eu do primeiro asesinato, eu sabía que era o tipo este o das madeiras, que era o asesino, xuro, desde o primeiro capítulo. Dixen yo a miña muller, é este, tal, e acertei. E contigo acabou unha primeira temporada e quedei ca duda. Pero eu dicía, este que era como o padriño dela, ahora se estamos falando de Auga Seca, dixen, este ten algo que ver, tal. Dixen, este é un cabrón, o sea, este, o personaxe. O Mauro. Mauro, eso é. Sí, E ainda non vin a segunda, creo que andan vendo iles, que non dou feito con todo, macho. Non é boa persoa, Mauro, non. Non é un bo exemplo. Está enmerdado, é un tipo de moita pasta, moito poder, ca a fillada, o afillado está cos portugueses, o moreniño, o negro ise, vamos, falando claro. Unha pinta de mercenario, parece deste de los niños de la guerra, esto, tal, o sea, un tío sin escrúpulos. É que non cheguei moi adiante, non... Pois tens que ver a segunda. Sí, no, por supuesto. Está mellor incluso que a primeira. A min gustoume máis. Eu creo que está moi ben. Rematou xa? Sí. Claro, Sí. Non creo que se fagan máis... eu creo que non. Quedou aí 2 temporadas e aí quedou. Vamos, calquera serie se podería retomar, porque os guionistas saben facer maravillas, se podese retomar, pero xa pasou bastante tempo, eu creo que non... Esta productora que está facendo Rapa agora, que está funcionando moi ben, vai estrear agora a segunda temporada, que tamén promete. E ainda me escribí un rapaz agora e tal, porque lle dixen, bueno, digoche tamén, aproveito xa para decirche que, de feito, quedei xusto mañá con Tito Sorei, a mesma hora que contigo, tamén ás 4 da tarde, estarei mañá con Tito Sorei. E xusto me falou hoxe un rapaz de eso da Rapa, que están con esta serie e tal. Pero eu, a estas alturas, teño que ser honesto contigo. Eu, o cable de televisión, enfadeime, emputecínme, como decimos aquí, non? Como decimos os galegos. Cando empecé a reforma, o cable entraba xusto por aquí. Sí. Ainda está o burato. Metille un tesoirazo que dixen, quédome só con internet. Foi fai 10 anos, ou así. Ahora, claro, porque pareceme unha ferramenta na mão dun neno moi perigosa. Non tes televisión na casa? Non teño televisión, pero, a ver, televisións teño en todas as habitacións, o que a pantalla. Sí. Pero todo lle teño enchufado un ordenador, porque eu cualquier cousa, eu Serra Moura, todo, o vexo a través da páxina da TVG. Ou as plataformas. Ou as plataformas. O que non fago, de verdad, antes facía porque non che quedaba outra moitas veces ou por tal. E eu, a ver, desto non vivo, eu teño o meu traballo, xa sabes que saín de traballar, son un mileurista como cualquera, sabes? Pero o que non fago e non recomendo, que estou cada día máis cerca a voso, falo con máis xente do voso gremio, o que non fago xa, co corazón na mão, é a piratería, as páginas estas de... Porque eso fixo moito dano, moitísimo dano. As plataformas aínda son bastante asequibles. Son. Eu creo que o que fixo Netflix foi unha hora, con isto de non compartir contas, foi unha mala política. Supoño que recuarán, porque perderon en España 2 millóns de abonados, incluído eu. Compartía contas cunha amiga, claro. E agora mesmo non teño Netflix, porque se non enfadeime. Supoño que darán marcha atrás. Concretamente este mes foi o primeiro, o de abril, o pasado, foi o primeiro mes que deixou, desde que saliu, que foi a primeira, deixou de ser a primeira plataforma de streaming en España. Superou xa Prime.
Prime, calquera ten Prime, macho. Eu teño por aquí paquetes de Amazon, mando o paquete un día para outro, tal, e ainda che regalan eso, regalanche a música. Eu teño a Alexa, que me encende as luces todas da casa. Ahora ainda puxen a porta do garaxe automática, xa lle vou poñer para que me abra, claro, 30 pavos o mes. E aquí metenche 8, creo que estou pagando eu, e a resolución, unha resolución de baixa calidad. Sí, sí, sí. E como está o percal? Porque te escoitei tamén, se me permites a pregunta, escoiteite falar concretamente ti, se mal non recordo, en algunha entrevista por aí, de que había unha certa obligación desde os anos 80 largos, o pouco de empezar a TVG, de que tiñan que collerse non sei cantas películas, digamos que había que doblar obrigatoriamente 10 o ano en Galiza. Sí. Porque é unha televisión pública, no? Que se pagan cos impostos teus, cos meus e tal, pero que é unha lei que nunca se cumpriu. É iso certo? Equivoco? Me teño un falso recordo? Ou como é eso? É certo, sí, sí. Está na lei do audiovisual, non me acordo do ano. Pero sí, nunca se chegou a cumprir de todo. Dobrouse alguna... a lei dicía que tiñan que ser películas de cine de distribución, estreas cinematográficas, non no cine. Claro. Pero fixose algunha, pero nunca se chegou a cumprir. No, quen ten que obligar a cumprir esa lei, pois nunca o fixo, entón. Pero claro. Sí que existe, sí. Escoitaches ben. É que é un problema, xa che digo, que quero, a ver, estamos falando como dous amigos de carallada, o que pasa que hai moitos oídos aquí postos, e se non sei por que non queren ver isto. Estamos falando entre tú e eu, pero por eso non te quero comprometer en algunha pregunta, o sea, que cando queras, hasta onde tú queras, vale? Non fai falta que me digas, eu poida responder. Xa, pero bueno, invítote porque si colgo o santo a min, nunca mellor dito. Pero é que a mí encanta o meu contido en galego, xa empezache tamén co outra que ainda non nombramos, ou empezache dunha das series así máis fortes, bueno, creo que foi a máis forte, foi a de Mareas Vivas. Tu xa estuveche aí. Es como estuveche en todas as salsas. No. Mareas Vivas. Non estuveche? Sí, Mareas, sí. Claro, Mareas Vivas. Que se Ramura. En Matalobos, sí, estuveche en todas. Non crees que ahora con isto que che digo, igual que a min, canta forza está perdendo? Eu creo que a media do público que é moi elevada. Faise o esfuerzo, fíxose con esas series, ahora xa non se fan dice contenido audiovisual, porque, joder, hostia, eran unhas series potentes, que se chega a ser unha serie... Si Matalobos o teñen en Cataluña, me cago en diola, macho. Doblan no castelán, como Merli ou algo deso. E todo o que facemos aquí morre. Santos non vai traspasar as fronteiras de Galicia. Que cal é a pregunta? Si é que é alguna pregunta. A ver, é un... Vas ben. A ver, para min primeiro, contigo xa che dixen, a entrevista en galego ou castelán? Rotundamente galego. Perfecto. Como sería dobrar a Santos, digo a Santos e a todos, ou outra serie, pasalo castelán? Que reacción tería? Por que non se fai? Por que non interesa? Perde a gracia, o noso idioma vai tan ligado ao... Espera, que non te cuento. Agora. Ei, escoitasme, si? Agora sí. É que non sei como... É que non é unha pregunta, é unha reflexión miña, vale? Eu digo, si isto se dobla a castelán, que aceptación tería? Non sei, porque o contido catalán, como falábamos antes, traspasa fronteiras, e o noso por que non? Matalobos, Serramoura... Estás facendo unha pregunta. Ahora sí, xa desarrollei a pregunta, sí. Estás dicindo por que non traspasa fronteiras, non? Quen é o culpable de non poñer o investimento? Nin en doblar esas 10 películas, nin de facer unha campaña de enviálo para fora. Eu creo que é ben fácil de responder esa pregunta. Non sei se... Tú xa me respondiche antes que tú non te negache ningún chollo. Tú si te dicen que dobles a Santos o castelán, como se piden doblarlo en inglés. Tú xa me dixeche que non rechazache ningún chollo. Sí, no, pero de inglés non o domino tanto. Bueno, é un dicir. Sí, no, a ver, eu non sei se sabes, por lei temos dereito a dobrarnos a nós mesmos
ás nosas linguas. É un dereito irrenunciable que temos na lei. Se dobla o euskera, pois evidentemente non fará un actor que fale euskera moito mellor que a min. Pero sí, nós temos dereito a doblarnos a nós mesmos, neste caso, pois en galego ou en castelán, se faz unha cousa. Por que non traspasan fronteiras? Aquí hai series ou películas xa traspasan máis fronteiras, porque hai que poñer empeño en vendelas fora, nada máis, para iso. Se teñen calidade. Se non, é máis complicado. Pero hai cousas que teñen calidade aquí, sí. Hai cousas que traspasan fronteiras aquí, hainas. Hai cousas que teñen calidade e non saen de aquí, tamén é certo. Por qué? Por qué? Porque non se pon empeño. Non se pon empeño. Quen é o propietario destas cousas? A ver, quen é o propietario é quen as ten que vender fora. E por que non o fan? Por que non o fan? Esa é a pregunta. Pois que non son eu quen ten que responder. Claro, pero, claro, é que eu veo algo que non... Eu sei que Serra Moura pasouse en Rusia, non sei se sabía. No. E pasouse nun canal latino que é moi simpático, vernos doblados en latino, un canal Estados Unidos. Tampouco sabías. No, non o sabía. Busca en YouTube. Serra Moura, el canal chamase Canal... Espera. VM ou algo así. VME. É moi simpático, porque estamos doblados en latino, moi ben doblados. En Rusia, nun canal ruso, non sei cantas temporadas se puxeron, non sei se 2. En ruso chamábase, ainda me acordo do nome, Cherniles. Cherniles, que significa bosque negro, traduciron Serra Moura. Así que, bueno, cando hai ganas, cando a ver, que pasa? Que tamén hai que poñer cartos. Hoxe en día non podes facer unha serie sen un presuposto mínimamente decente e pretendela vendela fora. Porque a competencia é tan brutal, porque a xente vai te comparar que se poñen en Netflix, que se poñen en HBO. A ver, Auga Seca está en HBO. Ten calidade para estar en HBO? Sí, seguramente. É máis, ainda máis. Pero necesitaría máis presuposto tamén. Porque a xente está feita a ver cousas moi espectaculares. Cousas de 15 millóns. Ainda lín onte as series máis caras da historia, entre elas Xogo de Tronos. O capítulo piloto de Broadwalk Empire, creo que foi o máis caro. 130 millóns, o capítulo piloto de Broadwalk Empire ou tal. Pode ser, sí. Sí. 130 millóns faz 40 temporadas de Serra Moura. Primeiro hai que ter ganas de vendelo fora. Despois, o que non podes pretender é vender algo fora, competir con todas estas cousas, ou non con estas, con outras, máis baratas, pero con presupostos de 80.000 euros por capítulo, que é o que ten máis ou menos unha serie producida pola, encargada pola TVG. O sea, a conclusión é que facemos milagres aquí, en Galicia. Así de claro. Milagres, porque é o que, máis ou menos, é o presuposto que hai por series. Cando se facían, agora case non, agora fanse menos, ou case nin se fan. Pero ese é o presuposto que tiña Serra Moura, por exemplo. A que é para flipar. Sí, pero... Pois maravilla. Vouche por unha metáfora. Si eu son Dios todopoderoso, me piden que faga un milagre aquí en Galiza. E o fago? Sí. Pero que pasa? Fago un milagre aquí en Galiza, pero o meu poder non chega por si me pide alguén que faga un milagre en Madrid, non chega ese milagre a Madrid. O milagre está feito, pero non traspasa a fronteira. Non sei se me explico. Tampouco hai que mitificar Madrid, a ver. No, a ver, Andalucía... Madrid vale para nada. Non. Eu rexeito esta historia de si non llega a Madrid, non vale para nada. No. Vale igual. Disculpa. Non interesa chegar a Madrid. Non digo a Madrid, digo que chegue máis co que aprendín contigo, do que se trata. O sea, eu estou preguntando porque aprendo e seguramente hai cousas que tú das por feito que, igual que eu che pregunto, desde a miña
completa ignorancia, moita xente que o está escoitando ten o mismo ou minda menos conocimiento que a min de dobraxes e de como furrula isto. E de paso que temos unha charla é moi didáctico pos que están escoitando porque o está sendo pa min. Entón, claro, dando por sentado que tú xa me dixeche antes, que hai un estudio aquí de puta madre de dobraxe en Santiago, en Galiza, a doblar o castelán, e que incluso eso, doblar o castelán, chegando, dixen Madrid de ejemplo, digo... Dani, estou me perdendo. A ver, vamos retomar. Sí, a ver. Estábamos falando de que por que as cousas que se fan aquí non saen fora. Un pouco eso, non? Que sea... Sí. Vale. Pois, por que non saen fora? Porque se ti fas unha serie e queres la vender fora, tens que poñer os medios para vendela. Nada máis, xa está. Se non ten calidade, pois é máis difícil. Ten que ter dúas cousas. Calidade para poderla vender fora, porque agora o que che dicía antes, comparamos enseguida con calquera outra serie que estamos afeitos a ver, con series de millóns por capítulos. E aquí temos as que se fan aquí. As que se fan aquí falo para a Televisión de Galicia, que agora están facendo cousas aquí para Netflix. Esta que vou empezar eu é para Netflix. Teñen outros. Fariña, por exemplo, tiña un presuposto nada que ver con isto, porque se fixo tamén para unha produtora moi potente que meteu cartos aí e por iso se puido ver en todo o mundo, porque é unha serie con calidade para verse en todo o mundo. Pero non sei que orzamento tiña Fariña, pero pasaba do medio millón por capítulo seguro, ou case seguro, por aí andaría. Entón, pois esa é a conclusión, non hai máis. Hai que facer as cousas con calidade, hai que, se falamos dos medios públicos, pois hai que meter o diñeiro. Se queres comparar, despois é moi bonito presumir de denos un premio non sei onde, en Suecia, outro en Escocia, por tal. Sí, pero hai que meter cartiños, porque xa che digo, facer milagres fanse, pero non dura para sempre. Entón, se queres competir, hai que ter un orzamento decente. Se falamos de, tanto fales de medios públicos como de produtoras privadas. Hoxe en día funciona moito a plataforma, e as plataformas pois xa che garanten un orzamento decente, tamén che exixen un produto máis que decente. Esa é a cousa, non hai máis segredo. Cando preguntamos por que as cousas non... creo que mesturaches aí doblas a Santos ou Castelán. Téñese doblado series aquí para fora. Xa as Mareas Vivas se doblou en Castelán. Non funcionou. Pasouse en Telemadrid, recordo, en algunha outra autonómica. Pero non funcionaron porque as cousas a veces non funcionan porque é moi difícil doblar o espírito de certo tipo de series ou de certo tipo de personaxes. E o que ten gracia aquí, como podía ser o personaxe aquel de Currás, ou como pode ser Santos, para facer unha adaptación en castelán boa e que teña a mesma gracia, é complicado. Porque nós aquí temos un humor diferente, temos unha maneira de expresarnos diferente. Santos en castelán, pois posiblemente non sería Santos. Habería que facer outro personaxe. Pero a mellor en Rusia funciona que te cagas. Perdón, agora. Isto vai ser emitido. Fala, como queras. Aquí... Nada. Pero ou en Malasia, hoxe en día, como te poden ver en calquera sitio, con subtítulos, pois non pasa nada. Nos aquí tragamos series de calquera nacionalidade con subtítulos e sin problema ningún. E ti ves a Santos subtitulado, igual, claro, non pillas a retranca galega, pero só lo pillamos nós. Tampouco pillamos a retranca americana cando vemos unha serie americana, non pillamos o 100% das cousas como pillan eles. Ou británica, non? Os británicos temos máis sintonía, temos un humor moi inglés en Galicia, digamos, moi parecido. É moi parecido, o humor inglés e o humor galego. Non sei se te das percatarás disto. Sí, porque a mitad de Galiza, hoxe a mitad de Galiza está en Londres. No, pero non ten que ver, quer dicir, o humor inglés ten unha retranca moi parecida ao... Sí, xa sempre tuvo, pero eu teño visto últimamente que estamos cada vez máis vinculados a Inglaterra, pero, bueno,
obviamente Londres, a capital, hai moitísimo galego galego en Londres, tío. Igual que antes iban para Suiza ou tal, ahora está todo Dios en Londres. Non sei se te tes fixado, as novas generacións están todas arrancan para lá. É máis complicado, porque co Brexit xa non deixan entrar antes. Supoño que estará máis difícil. Pero sí, bueno, sempre houve moitos emigrantes en todos os sitios, realmente. Claro. Sí, pero a culpa miña, pidoche disculpas, non formulei a pregunta ben. Non supen desarrollar, porque non era unha pregunta, é unha reflexión. Pero tú respondícheme a todo, porque me dixeche o que eu pensaba, que non quería ser tampouco tan directo de o noso humor en galego, pasado o castelán perde a gracia. A ver, tú contas un chiste en galego, e logo vou eu, conto en castelán, cual vai facer menos gracia. Temos esa gracia en xebre entre nós, non sei, mais... Eso pasa en todos os idiomas. Esa é a maneira de facer a traducción perfecta. Home, claro, sí, claro, porque a traducción literal xa o vemos no Google Translator, pero de alguna maneira ten que haber de traspasar as fronteiras, porque igual que nos meteron o cine de Estados Unidos por os ollos, a primeira non é a segunda, pero xa hai calidad, e aquí calidad sobra. Talento sobra. Pero Xa sabes o que faz. Que se reconozcan a personas con tanto talento como a ti, máis do que se che reconoce por aí fora. Para min o mellor sí. No. Falta venderse mellor, seguramente, non máis. E tamén respondiche... Que pasa, Marceliño? Queres sair? Está aquí pedíndome para sair para fora con el colega. Carai. A ver que che abra a ventana, Dalle, ala, aí. Ya está. Pues sí, hombre, no, hai que... Venderse mellor. Témonos que querer un pouco máis. Hai productoras que xa están facendo traballos moi importantes, estánse vendo en todo o mundo. Agora que colgas nunha plataforma, estánte vendo. Podes ver Fariña en Malasia, en Xapón, en Brasil, que, por certo, tivo moito éxito por aí. Agora é máis fácil. Entón, esa disculpa xa non a temos de como facemos para sair fora. Agora que as plataformas non tes problema. O caso é facer algo bo. Claro. Depois, o recoñecemento, eso depende de tantas cousas. Claro que depende. O éxito depende de tantas cousas, entre elas a sorte. Pois sempre poño o exemplo de Banderas, de Antonio Banderas. Iba a mencionar antes que nin se dobla a él mismo. No, pero, bueno, ese é outro tema. Quer decir que foi estar no momento xusto, no lugar axeitado. Se non, Banderas, mellor, nunca tería dado o salto a Estados Unidos a través do que traballou ali. Porque tal día, pois, estivo ali e pediron, de feito, bueno, xa é a historia que se coñece, non? Que fixo a súa primeira película, que era Los Reyes del Mambo, Os Reis do Mambo, que non sabía non tiña nin papa de inglés. E fixo a toda, aprendeu fonéticamente a dicir as frases, non sabía nin o que dicir. Se isto non é unha casualidade, un cúmulo de casualidades, pois a mellor estaría facendo aquí películas, seguramente traballando ben, porque xa traballara con Almodóvar, etcétera, e seguía a súa carreira, pois a mellor estaba aquí, e non como hai tantos, non? E nunca dera o salto alá, e non se convertiría... E claro, traballar ali, faz 3 ou 4 películas e podes te retirar, porque ese mercado non ten nada que ver con este, sabes? Pero se tes fame de éxito sempre aspiras a máis. Tamén pasou ele un pouco. Outro día, cando estuve aquí na casa do David Amor, como che dixen, xusto falando desto, nombroume ele o caso de Penélope Cruz. Dixo, Penélope Cruz, cando tiña 15 anos, estaban as amigas tal salindo de festa, non sei que. Penélope Cruz viaxaba a Londres, viaxaba non sei onde, estaba nunha academia e dicía, eu quero aprender inglés. E ela víase e dicía, eu vou traspasar fronteiras, eu vou estar... Algún día chegaría a Hollywood. Cando tiña 15 anos, todas as amigas se rían dela. E agora que chegou... Bueno, agora non, cando chegou, seguíanse rindo dela, de que é unha mala actriz. A min, personalmente, non me gusta. Valoro, respeto a tal... Eu que sei, pero respeto moitísimo... De mala nada. O sea, non digo que sea mala, digo que a mí non me gusta a min. Eu que sei, sabes? A gustos, evidentemente. Claro, non. Eu falando do respeto, pero eu non quero ser un queda ben, eu quero decir o que penso, sabes? Tampouco é das miñas favoritas, pero non é mala actriz. No, home, cualquiera que digamos que é mala... O que che quero dicir, eso que dicía Penélope,
Dicían moitas, pero non chegan todas. Ou pensas que é a única que dixo eu vou... Que pasa aquí? Batería baixa. Nada, que non todo o mundo chega, non todo o mundo non, o 99% non chega. E con todo isto, non sei, agora sí que é unha pregunta, algo comprometida. Pa min, eu sinceramente, pa min o talento telo para haber traspasado as fronteiras. A comparación é odiosa. Dani, pero parece que para ti é importantísimo traspasar fronteiras. Igual para min non. Que non me faz máis que dicir traspasar fronteiras. Sí, por qué? Pero por que me dixeche tú ao primeiro da conversa. Non, que dixen eu? Que desde agosto do ano pasado só tuveche dous chollos. E aquí en Galicia só che den dous chollos. Eso que ten que ver con traspasar fronteiras? Que o mellor a nivel nacional hai máis mercado e se te valorase máis creo que tes deberías ter moita máis aceptación e moita máis proposta de traballo co talento que tú tes. É o que penso eu personalmente. Vale, eu tamén non podo pensar, pero a realidade deste traballo é así. De feito, estou no mercado global, non estou no mercado galego. Xa che dixen, unha desas películas, un deses traballos foi en Madrid unha película de Daniel Calparsor, Traspasei fronteiras, non? Digamos, de Galicia. A outra foi aquí, na Coruña. Pero... A sorte, fallouche a sorte. Sí. É que igual non son tan bo como eu penso, ou como pensas... Ou como... Pois estaría equivocado eu, entón. O mellor non son tan bo actor. Mira, hai unha organización que se chama AISGE, non sei se coñeces, que é unha... que é quen nos xestiona os dereitos de imaxe. Creo que se nos vai terminar... Bueno, pon un minuto. É unha horiña o que nos deixan gratis, non? Sí. Estes de Zoom. Cago en diolo, pois pasou a primeira e a segunda, macho, máis rápido que deprisa, tío. Sí, no, isto... Vou o meu tempo, sí. Na pandemia había moita xente que se pedía así entrevistas ou conversas e tal, e pasaban, enrollaban todo, pasaban rapidísimo. E disfrútalo, gustache, si falar, que se conocer xente ou tal, e si, home, vexo que eres moi dao, joder, que eres máis llano que a virgen, tío. No, sí, home, sí, joder, hostia, é un placer, si ter curiosidade de falar contigo como cun amigo, joder, hostia. Bueno, eu procuro ser, bastante, estou mirando para o gato que lle pasa aí, correndo, nada, que son bastante normal, Sí, xa vexo, xa. E agradezcocho un montón, de verdade, é un... Nada, hombre. Insisto, é un tremendo placer conocerte, conocer a persona, porque nas series e tal conoces o personaje, joder, é o que decíamos que non hai que mezclar unha cousa con outra. E conocendo a persona encántame. E discúlpome por hasta picarte, sabes, non che quero facer a pregunta ou tal, pero estou tocando uns temas que noto-te un pouco molesto, mellor. Que irás, que para decir o que queira eu tamén. Claro, non, si me gusta. A ver, porque é un debate. Eu digo, o que penso, o sea, con toda a ignorancia do mundo. E logo tú con sabiduría rebátesmo e dices, pero non ten nin puta idea, isto é así. Eu agacho o fuciño... Teño unha sabiduría... Hostia... Como non, home, hostia? Vaya. Faltame facía ter algunha máis, pero bueno, nada, está ben. E logo, que con eso que falábamos da Penélope Cruz e tal, lamentaste de algo de non haber intentado tú o millor? O que che estaba comentando antes, cando se cortou, que esta idade de gestión que nos xestiona os dereitos de imaxe, a ISGE, fixo unha enquisa, non hai moito. Aí estamos, pues todos actrices, actores, bailaríns tamén levan. Bueno, son a xente que nos xestiona os dereitos de imaxe, sabes? Cando a ti che poñen unha película un canal por aí adiante, les toman nota deso, e despois, pues, eso ten unha remuneración, normalmente son moi pequenas, pero que che mandan, pues, cada ano. E fixo unha enquisa hai pouco, con todos os actrices e actores, a conclusión, sabes cal foi? Que só o 8% dos actrices, dos actores de España poden vivir da súa profesión.
o 8%, nada máis. Que che parece? Estamos falando aquí de traspasar fronteiras. Pareceme ridículo, Sí, macho, pareceme moi ridículo. é que hai moitísima xente. A xente pensa que hai moitas actrices e moitos actores no país. A verdade que sí. Vivir desto sin ter... Ás veces, cando se me acerca algún pai ou unha nai que teña aí un fillo que quere estudiar para actor e tal, e está moi ben, perfecto, pero que teña un plan Un plan B. Sempre. Sempre porque esta profesión é moi fastidiada. Vivir disto é complicado. Ainda tendo talento. A xente, moitísima xente que ten moitísimo talento e non ten para pagar o aluguer. É así. Sí, pero tamén claro, está a criba. Unha das causas que tal, un factor influinte, hai xente que dice que non e tal, tamén influe a sorte, porque podes ter moito talento, podes ser unha persona moi persistente, buscar o traballo donde sea e tal. A sorte é un factor realmente determinante. Pero tamén, cando fas a criba tamén hai moita morralla, digamos que, o sea, hai moita, sabes, na criba queda moito que hai xente que non ten o talento, pero ten a confianza de que o ten. E claro, ou ten cousas, ou ten beleza física, ou ten sorte, ou ten oportunidade. Hai tantas variables que influen nisto. A buenos entendedores iba por ese lado. E ves, como antes contestácheme sin facerche a pregunta. Non, é así, non sí. hai nada que ocultar. Hai xente que ten pouco talento e gana moitos cartos traballando nisto. E hai xente que ten, non sei se dixen moito talento, pouco talento e gana moitos cartos e traballa, e hai xente que ten moito talento e non traballa nada. É así, porque influen moitas cousas ao redor disto. En case todos os traballos, pero neste, que é tan importante a imaxe, pois ás veces o físico, ainda que non debería, non? Ainda que debería haber e hai papéis para todos. Pois sí, influen estas cousas. A sorte moitísimo, ainda que pareza que non. Agora, o que non podes pretender é dedicarte a isto sen preparación. Porque hai xente que vive desto sen preparación. Algúnha hai. Pero se tes preparación, tes máis papeletas para poder traballar nisto. Eu sempre yo digo isto a estes pais que me din mira, meu fillo, miña filla quere traballar, que se prepare, iso principalmente. E despois hai que sachar moito. E aínda sachando podes non ter éxito. Éxito, refirme, ter éxito para min é poder vivir disto, non ser famoso. Ser famoso vai a esos programas de que... Por eso, non sei como... Por se toquei aos cataplís un pouco. Para ter éxito vai así, a traspasar fronteiras. É como empezamos a conversa, que eu che dixen, tú non te, o sea, non te... Ahora que xa falamos da Mónica Cruz, o sea, da Penélope Cruz, que para ela o éxito era traspasar fronteiras e traspasounas. Pero tú non tuvecho mellor esa fame de facer... O teu objetivo non era ir a Hollywood nin a tal. O teu era buscar un lugar aquí e crearte un espazo co tes. Pero... Bueno, non siquiera era ese o meu objetivo. Cal era o teu? Era, non sei... Ningún. Eu caín aquí de casualidade, así que mira. E como te mantuveche tanto tempo? Por casualidade? No, bueno, porque se me deu ben este negocio, pero nunca pensara en ser actor, a verdade. Eu quería aprender idiomas cando era pequeno. Filólogo eres, non? Estudiache filología en Santiago, creo, non? Sí, pero non acabei. Entón, eu de pequeno quería marchar para Australia. Non sei moi ben por qué. Polo inglés, que me gustaba falar inglés, aprender inglés e tal cual. Pero eu caín aquí de casualidade, o sea que non tiña ningún objetivo, ao menos o de traballar en Hollywood. Nin en Madrid, sabes? Así que, nada, empecé teatro porque unha persoa un día me ofreceu unha obra de teatro. Se contei a historia alguna vez, pero volvo a contar. Eu axudáballes a meus pais nun quiosco que tiñan en Santiago de prensa. E había un
un home que viña a comprar o xornal ali, e un día díxome: oye, mira, estou buscando un actor, digamos, para unha obra de teatro, me fallou aí un que tiña, a ti apetecería che probar? E dixenlle que sí. Ese home chamase Eduardo Cuceiro, foi director da compañía de teatro Ítaca, na que eu empecé, de Vila García, el vivía en Santiago, pero, bueno, ele é de Vila García e tal e cual. Empezamos así, empecé así que mira, é o obxectivo que eu tiña, ningún, e menos nesta profesión. Bueno, foi unha casualidade, bueno, deuseme ben. Pois, creo que medianamente ben, sí. Despois, o da dobraxe, outra casualidade. Non existía esta profesión en Galicia, porque non, isto empezouse aquí a facer porque cando se inventou a televisión de Galicia, cando se inaugurou, foi no ano 85. Entón saíron cursos na prensa, miña irmá, a maior, dixo un día, chamoume por teléfono, oye, que acabas de... Eu estaba medio desencantado da vida, deixar a filoloxía, meterme en magisterio por facer algo. E miña irmá dixo, mira, saíron aí uns anuncios na prensa que buscan a xente para aprender a dobrar a televisión de Galicia. Porque claro, había de repente montouse unha televisión con 24 horas ao día para emitir cousas, e moitas delas pois era producción que había que emitir películas, series, e había que dobrarlas. E aquí non sabíamos deso. Entón, fixeron cursos a través do INEM e metinme aí. Outra casualidade. Hostia. Sabes? As nosas vidas en xeral son sumas de casualidades. O azar é moi importante. Ainda que non pensemos que é azar, o azar está en todo, non? E mesmo no de Penélope Cruz. Consideras que o azar ten que ver ca sorte ou ca sorte que se ten, que se busca, que surge, que hai que estar, pero hai que facer por estar? A sorte tense ou búscase? Ou aínda que a busques depende do azar, que ten que ver? Como interpretas tú eso no... Hai xente que di, a sorte non existe, a sorte tela que traballar. Pois haberá xente que sí, hai xente que non, sabes? A xente que tivo sorte de verdade sen traballala, e hai xente que traballou esa sorte e acabache dando froitos, digamos, non? Pois ese é o caso que me dis de Penélope Cruz, que a mellor dixo, era o meu objetivo e tal, que non sei, se foi así realmente. A min contoumo David. David é moi mentireiro, que eu coñezo. Un saludo, David, se ves isto. Un saludo, David. Xa imagino que sí, home. Perdón, un inciso. Discúlpame, un inciso. Que me acaba de pitar o móvil. Non vou contestar porque é unha falta de respeto, sabes, hacia ti. Acábame de escribir... Non, é que vou tapar a conversa. A conversa vou na tapar. Non sei se ve aquí na... No, espera, bueno, vou poñer o perfil... Non se ve, a ver se vai sair algo. Acábame de contestar aquí que lle pedín ter unha charla con ela, Mariana Espósito. Estáme contestando agora que tal, que a ver si cuadramos aquí pa... Mariana. Queres lle mandar algún saludo ou algo? Pois claro, dille de miña parte, dille que estás falando comigo, e que... Hai tempo que non falo con ela, tivo un bebé... Non quería ler, pero... Vou non ler, que imagino que... Bueno, por encima. Que a ver si damos cuadrado, porque acaba de ser... O sea, que es mamá dun bebé e que está trabajando desde hace unha semana, que lleva meses sin estar por aquí por Instagram, hablé con ella. E bueno, o sea, prácticamente leí todo, pero non es nada secreto de estado. Nada, temos confianza, ademais, Queres mandar un saudiño? Felicidades por ser mamá, Mariana. Non poiden evitar o que pasou naquel capítulo fatídico de... Non vou dicir o que, por se alguén vai ver a serie. Pero te acordarás seguramente do que lle pasou. Cando, sí. Acabar co tema da sorte, que hai xente que falaba do de Penélope Cruz, que se foi así, pois ela traballaría seguramente a sorte. Pero tamén hai xente que non fixo así e tivo a mesma sorte, sabes? Depende. O sea que depende das circunstancias de cada un. A sorte hai que traballala. Bueno, sí ou non. Porque hai exemplos para todo. Entón, pero bueno, o que che decía, se te queres dedicar a calquera cousa,
primeiro hai que formarse. Porque se non te formas, as probabilidades de que traballes nisto son moi poucas. Xa son poucas de todas maneiras. Xa. Así que imagina, se non estás preparado, se non tens formación. Non? É así. Claro. Bueno, tú xa sabes que, para a miña parte, e tú eres consciente, ainda que seas modesto, talento telo. Formación, dices que claro, que foi de casualidade. Eu, por o que vin, estudiache tamén, incluso interpretación, danza, non sei que, tu formación tes bastante, ou... De casualidade que eu acabara nesta profesión. Vale, pero formación tes, digo, por si alguén escoita isto, gustaríame matizar que formación tes de carallo. Danza, interpretación, non sei que, tes... Neste mundo 6 ou 7 especialidades. Cando empecé, a xente que quería estudiar interpretación tiña que ir a Madrid ou, bueno, outro, ou Barcelona. Pero xa hai anos que hai aquí escola de interpretación en Vigo, están saindo unha xente fabulosa de aí. Xente nova, buah, preparadísimos. Unha pasada. Daquela, pois non había. Entón, os que hai aquí con licenciatura en interpretación son todos da ESAD de Madrid. Da RESAD. A ESAD é a de Vigo, aquí. Hai xente, que uns cuantas amigas e amigos meus que son licenciados pola RESAD de Madrid, porque non había. Agora, xa che digo, hai oportunidades de prepararse públicas. Privadas había alguna escola e tal, e segue habendo, pero públicas non había. E afortunadamente, pois agora sí, se te queres dedicar a isto, pois tes oportunidades a formarte, vamos. Eso está perfecto, porque cada vez as familias, eu vexo por nós, xa ves, traballamos os dous, tal, tes un neno, bueno, que si tens que ter un coche para ir traballar, un coche cada un, non sei que, tal como está a vida, hoxe, desde que saímos da pandemia, inflación, estamos ahora mismo no 2023, por si alguén ve este vídeo ou este podcast máis adiante, é unha situación difícil. Vamos ao 2023. No, pero joder, hostia, cuántos vídeos vexo hoxe que fai 6 anos que se emitiu, e de aquí a 6 anos, macho, tal como está a tensión en Rusia, ahora mismo ves un vídeo xusto mellor tal, e ves xente cas mascarillas, e foi fai 2 anos, macho, que estábamos con mascarilla, ou nin 2. Está ben dicir a data. Dicir a data, sí. Claro. En internet nunca sabes cando vas a vender. O bo desto que queda para a posteridade, non como o directo, que está ben o directo, pero isto que queda, por eso matizalo un pouco, que está ben o que dices, porque eu empecé eu preguntándoche, joder, pero que todo, por eso, hai que ir a Madrid ou Barcelona ou tal, se eu tuvera ahora 18 anos, adicaríame ao millor, gustame moito do doblaxe, pois miraría o millor deso, non teño nin a voz, nin tal, nin o talento, bueno, pero miraría outra cousa, eu son, por exemplo, programador web, son titulado e tal, non teño carreira, teño un curso que paguei eu de 580 horas tal, a programación web é algo que ahora colles, o chat GPT faicho solo. Sabes o que vai facer agora cos actores de doblaxe que xa está aprobado? Que o que che dixen o primeiro da conversa que íbamos falar disto. Tú sabes que xa hai unha chisma que colles Brad Pitt en inglés, colles a película e que a mesma voz de Brad Pitt xa xa dobla galego, castelán. Acabas de flipar cos subtítulos antes, non? Non flipei, porque eso xa o coñecía. Sí, pero... co doblar así do galego tal, pero é que ahora a voz, o sea, que non fai falta o doblaxe en nada. Non, tú crees que está a xente moi preocupada. Eu xa levo uns anos. Isto xa me preocupa menos, pero a xente nova, Preocúpalle. Eu xa vin un vídeo, o primeiro creo que se fixo por aí, é un vídeo que podes buscar en YouTube de Scarlett Johansson falando en inglés, japonés, alemán, español, sí. Pero non só é dicir que só é como dobraxe, é que os movimentos da boca van no idioma, o sea, parece que é ela que está falando español, xaponés e alemán, non que a están doblando. É unha pasada. Isto non sabemos onde vai acabar. Ostras. Eu co chat GPT, bueno, aquí que estamos tú e eu que non nos escoita nadie, a miña muller estuvo aí facendo un curso tal de empresariales e deso, agora para complementar a súa formación e tal. Eu estaba de mañás ou de noites traballaba levábala toda a tarde, eu desperteime para ir traballar ás 10 da noite, dormín por a tarde porque para mañá tiña que facer cousas, levántome ás 9:20 para ir traballar, digo aquí no estudio, estaba ela sentada aquí onde estou eu, entro, que estás a faer e tal? Non, estou facendo un traballo que era como, bueno,
colle unha marca, fai un análisis do que venden, os pros, os contras, o sea, un análisis de mercado, non sei como lle chaman, un FIBE, non sei como se chama. E digolle, e que tal vas? Levo desde as 5 da tarde, son as 9:20, paso 11 ou así xa me poño ca cena e xa me vou pa cama. Digo, espera, ChatGPT, como se chama eso? FIBE, ni me acordo agora. Pois, hazme un isto, ele facía concretamente de Nike ou de Adidas, non recordo. Puxenlle 3 segundos feito. Copiar, pegar. Dinlle un bico e marchei. Díxome, dinlle voltas, botei 4 horas e jodíame presentar o teu, pero ao final presenteino. Tardou uns días entera nota, sabes que nota lle deron? Un 8,75. E tardei eu 3 segundos de reloj. Sí. Pero que non me vaya a escoitar o pequeno, que se non os deberes vai non facer o ChatGPT, sabes? No, bueno, sí, é o que hai. Hai que adaptar. Isto é imparable. Entón, a ver, e vai haber moitas profesións que se van a acabar, que as van a facer máquinas, pero eso pasou sempre. Non sabemos, dentro de 50 anos, pois, haberá outros oficios que non hai agora. Moitas cousas que farán as máquinas. Como fan agora e non facían hai 50 anos. Sabes? Sí, pero é que todos vemos de primeiras como unha amenaza. E eu outro día tamén, é que, joder, a miña escola de aprendizaxe é esta, falar con vos, porque a mí dixeronme desde pequeno que se te xuntas con xente que sepa máis que a ti, que sea mellor que a ti, que sacas o mellor de ti mismo. E por iso aprendo con vos, e concretamente teño por aí o de... Aquí ves un cochiño debaixo do meu dedo. Sabes o coche este de... O Alpinche, a estatua que temos aquí no Parque San Lázaro en Ourense. A estatua esa, e que temos a leiteira tamén. As estatuas esas de leitidores. Pois estuve co escultor, con Ramón Conde. O que fixo a estatua esta... Espera, que xa traigo. É unha foto, non? Sí, é unha foto que me firmou ele. Vale. Xa estou. Sí. E onde está esa... eso está no Parque San Lázaro. Claro, no Parque San Lázaro, a estatua esta é o coche de Reverter e Coleman. E quen son eses? Reverter e Coleman. Non sei se sinalo ben, que estou aquí e non vexo un carallo. Sí, pero Reverter foi o que fixo a escudería, o coche, todo. Bueno, quero dicir que estuve co artista Ramón Conde, que é o que fixo a estatua esta. Sí, pero quen son os da estatua é o piloto e o copiloto, Reverter e Coleman. Pero de que? De rallies? De rally, sí, nos anos 80. Porque despois Reverter que sí. Reverter é iste, se non me equivoco. Sí. E fixo a escudería. E despois non era do Ourense tamén, o mítico piloto de... No, bueno, despois que ainda estuve outro día tamén no canal, que mo firmou aquí, o Beni Fernández. Ves? Que foi dos primeiros pilotos de rally. Bueno, o Reverter era de Ourense, o Beni é de Vigo, pero corría na escudería esta que era a escudería Ourense, que ainda o de hoxe aí está en homenaje, por eso... Bueno, Vigo, Ourense, xa sabes. Ele tiña ali unha concesionaria de Porsche, non? Tivo, a min outro día estuve fai un par de semanas co Beni e recibiume ali en Espacio Beni, ten ali no Casco Vello, calle Esperanza, creo que é, deixarei na descripción. Ten unha galería de arte. En Vigo? En Vigo, sí, en mismo Vigo, ali en pleno centro, no Casco Vello. Moi ben. Pois nada, non sei o que te estaba dicindo con esto. Estaba che dicindo que, joder, que xusto estuve co Ramón, co tipo este, perdón, con este caballero, con este amigo meu, que por eso, que igual que contigo, con il, que trato de rodearme de xente que sepa máis de certas cousas, con il aprendín un huevo e contigo aprendo un huevo. Pero... Bueno, todos aprendemos dos demais, porque non sabemos de todo, é evidente. Entón, claro, xente que sempre digo, a xente que che di, non sei facer nada. Non, eso é mentira. Seguro que sabes facer algo que eu non sei. Así que todos sabemos facer algo.
E o que hai que ter interés por aprender tamén. Sí, non está mal, non está mal, non. Claro, claro. Claro. Por eso me refiero un pouco ao que estábamos falando, que xa recordei, joder, que me refería a que de como empezou a conversa entre tú e eu, de todo o que fuche dicindo, se o ven rapaces ou tal, que é o que che estaba dicindo, eu fixe programación web, que isto que nos quita traballo e tal, e que Ramón, xusto me dicía Ramón, tú tes aquí unha impresora 3D, teño entrevista, eso está dito por el, señalaba o Peiki, estábamos sentados aí atrás, dicía, joder, pero tamén antes, cando se inventou unha radial, unha rebarbadora radial, tal, que vai, quitar o chollo a un artista, no, é simplemente unha ferramenta. Estábamos falando dos oficios que van desaparecer por culpa de toda esta... dos avances tecnolóxicos, sí. Pero se pasou xa. Claro. Bueno, desapareceu... Antes tú tiñas que fazer un pozo, desapareceu o albañil. Home, o albañil, en vez de picar, utiliza unha paleadora. O escultor non desaparece. O escultor ten millores ferramentas. O que se trata de levar menos traballo desarrollando... millorando o traballo e levando menos esforzo. Sí, no, e antes de existir esa impresora que tes aí, pues, para facer unha funda dun móvil, o mellor había un tipo aí esculpindo un plástico, bueno, pues, que ia a facer? É así. Os avances son imparables, no, isto non se pode poñer. Desaparecerán os oficios e aparecerán outros. Porque hai alguén que ten que manexar a impresora esa, sabes? Sí, de momento sí. Non sabemos nin o que nos vai deparar o futuro, é imposible. Pois entón non... tú tamén consideras que non é unha amenaza directa para todo, non? No, a ver, unha cosa non quita outra. Esta paranoia que hai agora, Bueno, a ver, hai certa paranoia justificada, xa hai asociacións de actores de doblaxe de Madrid que están pedindo con razón, porque hai xente que está colaborando coas inteligencias artificiais para encher os bancos, por exemplo, bancos de voces. Escríbenos aquí, deixa a túa grabación ca túa voz, co teu acento e así. No, cuidado, que estas cousas, a ver, son moi perigosas. E non podes deixar a túa voz aí sin ninguna contraprestación económica. Non poden usar a miña voz para doblar unha película sin o meu permiso. Ten que darme claro. Que faga unha maquinilla con outra voz robótica, vale. Pero, a ver, se hai cantantes que están facendo cancións, o sea, cantantes non, hai xente que está facendo cancións con voz de cantantes, o sea, pode sacar unha canción de Bruce Springsteen sin que participe él. Claro. Pero claro que se pode facer, pero non podes comercializar. Porque eso, ainda temos dereitos sobre as nosas voces e sobre os nosos corpos. De momento, cada día xa... De momento, pero é unha amenaza inminente e non nos queremos preocupar. Pero sí, outro día, de feito, un rapero, sei que eu non controlo desta música da xente da nova da hora, pero colleron un rapero, non sei, e fixeron como unha colaboración dun con outro, e que sona idéntico, como tamén que a imaxen, e claro, xa xe fan ca voz e non a canción, xa o fan con imágenes, fano con vídeo. Coa voz de doblaje. E o peor de todo eso é que tú o sea, que unha imagen, o Donald Trump detenido. Sí, bueno, eso é casi indetectable. Claro, e agora tamén, como para demostrar a culpabilidade ou a inocencia de alguén? Bueno, pues... no, vai ser complicado. E onte vin que quero probar. A inteligencia artificial non provei máis que para crear imaxes. Pero quero probar unha cousa que vin onte que é un traductor, digamos, pero ti estás falando, eu fago un vídeo, imagina, un vídeo de 30 segundos falando de calquera cousa. Bueno, pois o que fai esta aplicación é que falas en inglés, por exemplo, ten 60 idiomas. Pero parece que son eu falando en inglés. Hostia. Sabes, non é que unha voz por riba, nin sequera dobrado con sincronía perfecta, non. Son eu falando en inglés. Ostras, e parece que falo inglés, sabes? O sea, é increíble. Ese quero probar. Es que eu estou bastante tanto desas cousas, e desas sei, o que pasa que ainda non sei cual é, están moitas en versión beta. Eu, por exemplo,
con esta conversa nosa non podo faelo. Pero este é de Adobe, os que teñen os programas de Adobe Premiere, Adobe tal, pois fixeron ahora Adobe Podcast. Eu meto o sonido en MP3, deixame un sonido seco de estudio que flipas. Que pasa? Que como falemos en galego, ele automáticamente colle algún vacío de algún tartamudeo de algunha S que este por encima, e que pasa? Traduce unha palabra en inglés. É versión beta, gratuita, pero son 2 ou 3 meses alucinas. Claro. Alucinas. Pero sí que as imágenes e todo, do Da Vinci e tal, eu teño bastantes cousas así que probo moito con eso, e eche pasar resultados e probas. En cuanto vexe, sabes o primeiro que vou facer? Que? Vouche mandar a ti en privado unha escena dos Santos con todo o que falamos dos Santos en inglés e en alemán, a ver como sona, ainda que sea para rirnos un pouco. Viva a ser mundial, Manda. Sí, e me pones, te días poño, tío, coller os Santos en japonés, os Santos en japonés, macho. Aí soa moi bruto, porque os japoneses parece que verban cando falan. É así, non? Claro. E en alemán. Sí. Pois busca a versión rusa que anda por aí, por YouTube, xa verás. Sí, busco, que de feito cos rusos... La americana tamén. De feito, os rusos están sacando unha de películas e todo de series, levo vistas unhas cuantas en Netflix, que cuidado, cos cardios rusos. E non son parvos, se os rusos apostaron por vos, si nós non confiamos en nós mismos, quen carallo vai confiar? Esa é a miña reflexión do que levamos falado. Pois sí, señor. É unha boa maneira para despedirnos. Sí. Voute deixar xa usei demasiado de ti, xa son casi 3 horas, macho. Xa pita aí 10 minutos. Son as 6, non? Para que estea vendo isto, son as 6 da tarde agora mesmo. Eso boas é. noites, para que vexa de noite, boas días, para que non vexa polo... Poderíache pedir un favor abusando, xa estou farto de abusar. A ver. Sí, para coller para a entrada de algún vídeo ou para algunha salida así tal, que me dixeras unha frase ou mesmo para presentar algún vídeo. Que frase? Imagínate, pero non quero a Monti Castiñeiras, quero a Santos. Que diga... Xa non me acordo como falaba Santos. A ver. Pois falas igual que il, macho. Ves? Parece que non é que te comer o personaje, convertíchelo nunha parte de ti mesmo, é o que me parece. Non cambies a tua entonación. Tú sabes un rapaz que traballa para TVG, ten aí un blog, ten un Twitch tamén, creo. E pediume unha esceniña así de Santos outro día. E claro, o problema é que eu non teño a pinta de Santos agora mesmo. Entón fixenlle... Tiña barba, eso sí, pero non tiña a barba de Santos. E puxen un gorro para, polo menos, que non se me vise tanto pelo. E así, era unha estea con coitelo ameazando, non sei, xa non me acordo. Algo así coñelo. Fixenlle. Claro, non... Entón, que queres? Non, mira, por exemplo, para a despedida doxe, e xa poder guardalo e metelo ca coña así nun final dun vídeo. Por exemplo, que sei... Ainda sigues aquí Langrán, pois suscríbete ao canal de Ourense Comunica, que se non son santos en conto te revéntote, non sei, como che salga a ti, algo así ameazante. Como é o canal? Ourense Comunica. Ourense Comunica. Mira. Sí, bueno, Ourense Comunica aquí, estou cambiando ahora para... Sabes que eu teño unha relación de amor con Ourense. Bueno, ese ya falaremos outro día. Sí, pero por eso, antes de despedida, quería decirse que moitísimas grazas, obviamente, bueno, que o pasei estupendo, espero que non haberte molestado moito, que as miñas preguntas raras, pero nunha entrevista preguntanche A, B e C, eu non son dese estilo, pero que quero tomar unha cerveza xa non con Santos, que me caes tú mellor que Santos, e que cando veñas por Ourense vouche pasar o meu número, que non sei se o tes, e cando veñas por Ourense ou me coincide a min de andar por aí, que temos que facer isto sin cámaras, tomando unha cervexa tú e eu. Moi ben, vamos ali a Orella ou a Fontefría ou calquera deses. Conocer máis que a min casi xa. Bueno, teño estado moito. Claro, pois que queda en pé entón, trato feito.
Vale, perfecto. Pues a ver, como despedimos? Temos que animar a xente que se suscriba a Ourense Comunica, non? Sí, así, ameazante. Como che salga a ti, non che quero dicir eu o guión que senón perde naturalidade. Pero o canal é un canal de YouTube, non é? Sí, o canal é, sí. Ou é de Twitch? No, de YouTube. No, é de YouTube. Que pasa? Que teño no... Eu empecé como Ourense Comunica, que é onde meto todo o contido todo. E as entrevistas como esta contigo, meto no... Vamos a animar a xente que se suscriba a Ourense Comunica de YouTube, non? Vale, pues, a ver, vou tapar. A ver, fillos de Satanás, non sei que estades esperando para suscribirvos a Ourense Comunica, monas. Já estades tardando, é o mellor canal de YouTube, así que non ides ter problema, idelo disfrutar de cara. E de paso, ainda podemos botar un ferrete porque lígase moitísimo aí. Ala, ata outra. Gracias, maestro. Este me lo recorto y me lo copio, tío, con tu permiso. No. Improvisar, bueno, sabes, é improvisar. É mellor con guión sempre, pero bueno, fixéchelo puido. Fixéchelo moi... É o detalle, home, que entrete no canal e todo, dicía a miña muller e o neno. Sei que non existe, pero ojalá se existira Santos gustaríame conocelo. E mira, pues no programa número 14, humildemente tal, conocín a persona moito millor que co personaje que é Santos, que che ten moito que desear e ti, verdad? Santos para min existe porque ademais dame moitas alegrías, sempre digo. Sí. O que iba a dicir antes, depois pasouseme que onte facendo as probas estas de cámara alguén me dixo cal era o personaxe que máis me fixo disfrutar e tal na vida, o que máis me gustou facer, e dixen Santos porque é certo. É certo, pasei moi ben con el e deu-me moitas alegrías, aparte de moitas nominacións, un premio, bueno, o único que teño, así que démolle moito a este home. Pois agora loitar, se non che vou roubar máis tempo porque che iba a preguntar se algo podíamos facer todos por empuxar isto ou o que sea, pero vámoslo deixar pendiente, que penses se eu ou cualquera, hasta que tú e eu nos xuntemos nos viños e gravamos a próxima en persoa, dar alternativas a xente que se poda animar a ver como vai isto da inteligencia artificial, que sepan que non hai solo Vigo, o sea, solo Madrid e Barcelona. De aquí a próxima que nos vexamos, que se sepa que tamén hai oportunidades aquí de crecer en Galiza e mirar a maneira de como podemos apoialo. Esas son as dúas preguntas que che deixo no tintero para cando nos vexamos en persona, pareceche? Vale, pues nada, quedamos en Ourense a próxima. Por favor, maestro, por favor, te a próxima. Steven foi a... Bueno, non hai moito que Steven foi nos premios no Mestre Mateo, que foi en Ourense este ano. Sí, foi aí atrás, sí. En marzo, Sí, en marzo, o mes pasado. Bueno, o mes pasado foi abril, en marzo Steven aí. Así que hasta altas horas da madrugada, máis. Contra pronóstico. Contra todo pronóstico, sí. Ben sabías tú la Kazán, me cago en Diola. Aí no auditorio de... Mira, o auditorio 100 metros para lá. En esta dirección 100 metros. Estás aí ao lado? No, 200 metros. Moi ben. Eu, cando veu David, deixou o coche aparcado aí e veñemos a pé, xa, por non movelo, imagínate. Estamos aquí, aparte nunha casiña aquí recollida, temos aquí terreno. Cando veñas, mira, ainda falei tamén que non che dixen, Sergio Pazos, veu outro día fugaz, cando veñen de pasar a Sergio Pazos e faremos un churrasco. Cando veñas tú, tocache ti. O mellor de cada casa, a mí Madrid. Vamos, o Sergio, veciño de aquí de toda puta vida, me cago en Diola. Bueno, tío, pues bueno. Nada, un placer, Dani. Cando queiras. Un millón de gracias, meu amigo, de verdad. Graciñas. Nada que agradecer. Hasta siempre. Hasta siempre. Paseino moi ben. Hasta logo, chao. A ver, fillos de Satanás, non sei que estades esperando para suscribirvos a Ourense Comunica, monas. Já estades tardando, é o mellor canal de YouTube, así que non hai este problema, idelo disfrutar de cara. E de paso, ainda podemos botar un ferrete porque lígase moitísimo aí. Ala, ata outra.